programa de Actividades pola Paz imos escoitar en primeiro lugar unha grabación dun grupo de nenos e nenas do segundo ciclo que ilustraron e puxeron voz a uns poemas de Antonio García Teixeira, recollidos no libro A fala das pombas que falan. Non, que quero berralas, que quero dicilas, ben fortes palabras, levounos o vento, a cambio de nada, deixoumo as follas, rumores, horaria, palabras fermosas, palabras gastadas, palabras, no vento soar, ataviadas moi lindas, con tonos das oliveiras que viven as estrelinas. A continuación, escoitaremos aos nenos e nenas de educación infantil de primeiro ciclo, que nos van a contar a historia da avestruz Marilu. Esta historia transmítenos a importancia da amizade e solidaridade. Tamén se presentarán a canción deste conto titulada Avestruz Marilu, ilustrada con dibujos que todos e todas fixeron. Érase unha vez Marilu unha avestruz que vivía na savana africana. Marilu esa avestruz era unha presumida e pasaba todo o día enseñando o seu acorde. Por eso ser amigos, e nós como amigos, verdad? Recibimos sempre, como Día da Paz, aos novos amigos, que además temos moitos, non solamente os pequenos de 3 anos, tamén recibimos a máis amigos, a ver si nos acordamos do nome de todos, e les damos un aplauso a todos os amigos que chegaron este ano novos, vale? A ver, tenemos por aquí a Carlos, a ver, un aplauso para Carlos. A María, a ver a María. Los de 5 anos, a ver, quen estuvo de 5 anos? Andrea, incorporación nova, non? O profe que temos nova. Alberto! A ver, el terceiro. Moi moitas. Cristina.
Hola.